A conselleira de Política Social, Fabiola García, realizou esta mañá unha visita ao Centro de Día para Persoas con Alzheimer de Ribeira, que xestiona a empresa Agadea. Alí puido coñecer de primeira man o traballo que desenvolve esta entidade, que presta servizo non só a persoas con esta doenza do municipio, senón tamén de concellos limítrofes. Fabiola García aproveitou a súa visita á capital Barbanzá para anunciar tamén que a Xunta simplificou os trámites e eliminou os límites de renda, prezo e duración do novo programa de respiro familiar, co que persoas dependentes ou con discapacidade realizan estancias temporais en residencias, o que permite o descanso dos seus coidadores. Vimos de modificar completamente esta orden con respecto a outras convocatorias anteriores. Sacámosles todos os requisitos de renta, de prezo máximo dun día en residencia e tamén de tempo total da estadía e abrimos todas estas posibilidades para que as persoas que coidan de un maior poidan acceder a esta nova convocatoria. Van a poder dispoñer de 1.500 euros ao ano para poder levar a súa persoa maior dependente a unha residencia de maiores ou de 1.000 euros ao ano para contratar a unha persoa coidadora e así en ese tempo que eles poidan dispoñer de todas estas horas para dedicarse a outros temas persoais. A titular de Política Social puxo de relevo o esforzo que realizan a diario as persoas coidadoras, un traballo que, segundo ela, se duplicou coa pandemia, razón fundamental pola que a Xunta se decidiu a mellorar e simplificar os trámites para poder acollerse a este programa, que xa estaba en marcha dende hai varios anos.